A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, comprometeuse hoxe a incrementar os controis ante o acordo entre a Unión Europea e Mercosur. Neste sentido, tamén avanzou unha estrategia para aumentar a promoción dos produtos galegos en xeral e daqueles de calidade diferenciada en específico. Unha labor para o que citará os representantes de distribución como parte esencial da cadea de valor. Foi nunha reunión en Ourense con representantes da Asociación do Sector Primario de Galicia. A maiores tamén se trataron temas de interese de índole local, provincial e sectorial sobre os diversos ámbitos representados na reunión. Así, ao fío do acordo con Mercosur, a conselleira insistiu en exixir, como xa fixo en repetidas ocasións públicamente e ante o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, que calquera produto que entre en España cumpra os mesmos requisitos sanitarios que xa cumpren os produtores da Unión Europea, que a maiores teñen outras garantías de calidade e sustentabilidade que lle aportan un valor diferencial aos produtos. Do mesmo xeito que avanzou que se incrementarán os controis, este reforzo debe ir tamén acompasado, tal e como trasladou, de intensificar as inspeccións na fronteira, cuestión que é competencia do Goberno central. Sobre a política agraria común, Gómez avalou a reducción da burocracia, requisitos e simplificación nesta política, e de cara á futura PAC post-2028, reiterou que a proposta da Comisión Europea non é boa para o sector primario galego. A Semade reafirmou a reclamación ao Ministerio de maior coordinación a nivel nacional para impulsar medidas homoxéneas entre as diferentes comunidades.